aquí estamos, por fin conseguín que a familia e a outra parte da familia H, que son Antón, Alicia, Arlo e a outra pequeniña Aldara, tuveron máis suerte que nós coas tiradas, pois conseguín que nos viñeran visitar e imos pasar este martes, día 3 do outono, aquí ven. Imos pasar este martes aquí na casa dos nosos familiares. Van xogar os primos xuntos, conocer os bebés e esas cosas. E conocerse as cuñadas porque eles non se coñecían. E bueno, pois imos facer así, imos ter así un pequeno corto familiar para que se coñezan un pouco e, bueno, pois ver así un pouco esta parte da historia. A ver, vale, entón, o que imos facer é... espera. Imos cambiar o control. A ver, imos cambiar o control, máis opciones. Setar o brillo. Os peteranos son os seguidores da rama peterana. Creen nun Deus coñecido ao observador que os creou, os observa e os guía. Non como os... Bueno, diferenciándose dos jacobinos, os peteranos creen que o observador é amable, amoroso e definitivamente o seu maior obxectivo é que quere que os sims sexan felices. Jacobinos son os seguidores da rama jacobina. Creen nun Deus coñecido como o observador que os creou, que os observa e que os guía. Creen que o observador é vengativo, merciless, a veces costame traducir así, que é vengativo e merciless. E, polo tanto, debe ser temido e apaciguado someténdose a un código moral estricto, ou senón o Watcher, o observador, decidirá castigalos. Vale, este que é? Jacobino ou peterano? A ver, tiqui. Jacobino, veña. Vale, e eu quería agora facer unha cousa, pero que antes non me deixou. Quería cambiar... vale, que non era aquí, vale, era aquí, non? Que era cambiar o control. Vale. Cambiar o control da unidade doméstica. Vaya lío, este rollo a ver se se arregla dunha vez. Vale, guardar partida e cambiar a unidade doméstica. Porque así non me pasa o tempo tan diferente coa nosa familia principal, porque senón ao final é un rollo polo tema de cantos días pasaron, e o cumpleanos, e non cumpleaños, e bueno, non hai necesidade de andar complicándose máis a vida. Vale, pois están aquí igualmente os familiares, vale. Entón imos facer un grupo. A ver, máis opciones. Acciones. Formar grupo. Vale, 1, 2, 3, 4, 5. Vale, queda xusto. A ver, ir aquí en grupo. Porque quero que
falen todos xuntos. A ver, non pode añadir a grupo. Más opciones. Claro. Porque ya non a conoce, creo. Presentación respetuosa. E tamén a este. Despois a ver se nos podemos añadir todos ao grupo. Bueno, pois aquí está toda a familia, xuntiña. Están charlando, poñéndose ao día, porque, bueno, fai un montón de tempo que non se ven, entre os nenos, os test de embarazo. O sea, estásme dicindo que nos 2 minutos que estuve con outra familia para que veñeran aquí fixeron un guju, un ñiqui que quedou embarazada. Bueno, mira, xa averiguaremos se o temos que averiguar. Pero, espera, se disolvo o grupo e facemos que disolver o grupo. Vale, vamos poñer os adultos por un lado. As opciones, acciones. Formar grupo. De verdad non pode estar con... Ai, de verdad, que pesado. Onde está Alicia? Please, Alicia. De verdad. Aquí, bueno, a ver, e podes... que non te presentastes. Vale, a ver, veña. Vale, vamos facer que os dous nenos estos formen un grupo entre eles. Formar grupo. Así, estos tres. Van ir aquí en grupo. Vale. Mentres os adultos quedan charlando dentro. Vale, pois ti vas poñer todo o día co teu primo, que máis ou menos tendes a mesma edad. Quejarse de padres, sí, isto era o que farían os nenos. Discutir religión, non creo. Bueno, vos van xogar a ver, amistoso. Actividades, jugar a encarnar personajes. Hablar con persona desconocida. Por que non? A verdad, están todos un pouco cansados. Sobre todo Antón, Alicia e malos nenos, porque a verdad fixeron unha viaxe bastante... Sí, por que non? Por que fixestes o punto de cruz? Porque a verdade, eso, fixeron unha viaxe un pouco larga, entón... A ver, pois que cociñen elas... Si, é un pouco machista, eso sei, pero... tomar así un tentempié. Ración de fiesta, veña. Os irmáns vanse poñer tamén así un pouquiño ao día. Dar abrazo. Van discutir sobre religión tamén e hablar de sueños. Bueno, pois aquí están comendo todos. Mais ou menos, este señor foi pescar e foi recoller auga. E agora, pois, vai coller unha ración. E despois, mañán, que mañán comeza o novo ano, pois o seu irmán e a súa cuñada irán para a súa casa. Desta volta vanse quedar aquí porque xa é un pouco tarde e os camiños son peligrosos, entón pois non van andar por aí de noite. Pois estamos ao día seguinte, acaba de morrernos unha das galiñas e aquí Breo está poñendo un ovo a eclosionar. Temos para 5 sitios. A ver, podemos poñer máis a... Creo que sí, que podemos poñer máis. E xa estamos no 1310. Bueno, pois vou deixar aquí esta curta, que está todo Dios feito un asco.
en verdad. Ter visitas non é moi agradable. E nada, bueno, pois vémonos no seguinte capítulo. Chao!